O remate do paseo Peonila Marín non entra nos plans dos novos dirixentes de Costas. Así lle lo trasladou onte a directora xeral do organismo o Concello de Pontevedra no encontro que celebraron na cidade. A actual dirección entende que non se debe facer, cando anterior entendía que sí. Que poñer nada, dicir, pero está a pasarela, non, pero poñer nada en dentro da lámina de agua, poñer, aunque sea uns pivotes, pois agora non estamos por eso, e demais. A decisión sorprendeu o goberno local. Hoxe Mosquera recordaba que a obra fora autorizada e mesmo licitada, incluíndose nos orzamentos do Estado. Tamén que o proxecto está incluído no pacto de investidura de Pedro Sánchez co BNG. Nos levamos a sorpresa de que os novos criterios ou simplemente os novos gustos da Dirección Xeral pois é que non les gusta e demais. Pero tamén saben que está escrito no pacto de investidura que teñen que buscar unha solución. A pesar deste posicionamento, dende o goberno local confían en que finalmente o paseo sexa unha realidade na súa totalidade. Están dispostos, segundo Mosquera, a recorrer a presión política e social. Me gusta nada, me parece unha canta mañanada como un mundo, pero como unha catedral. Pero, bueno, mala de entender, O sea, porque coa mesma lei, coa mesma norma, coa mesma forza política, o que vale un ano non vale o seguinte. É malo de entender. Ahora, a porta aberta está a que, mediante presión política, o que sea, se faga. Este segundo treito do paseo que uniría o nó de Mollabao coa pasarela das mariscadoras nos Praceres foi paralizado despois de que os técnicos de Costas detectaran varios problemas. Antes chegou a estar recollido nos orzamentos xerais do Estado de 2022 cunha partida de 1,7 millóns de euros.